Hola, veciños de Chantada, son Roberto, ex porteiro profesional durante moitas tempadas e agora adestrador de porteiros do Clube Deportivo Lugo. Convido-vos a todos a asistir a unha charla que teremos no Auditorio de Chantada o lunes 29 ás 19:45 para falar da miña traxectoria deportiva e do difícil camiño que é chegar ata a élite. Calquer pregunta ou calquer consulta, pois aí estarei para poder axudarvos e poder pasar un rato agradable todos xuntos. Así que nada, vémonos pronto. Un aperto a todos.